Radio Ordes, servizos informativos. Moi boas. Ordes vai ser o primeiro municipio da provincia da Coruña que participe nun programa de compostaxe doméstico integral. Unha iniciativa que se vai a levar a cabo gracias ao convenio asinado entre a Concellería de Medio Ambiente e o Ministerio de Medio Ambiente e Medio Rural e Mariño. Imos a partir de agora cos titulares deste mércores 11 de novembro. Arrancamos este tempo de información aquí en Radio Ordes. Máis de 700 cartas asinadas entregáronse onte por parte dos membros da AMPA do Castelao no rexistro da Xunta de Galicia. Ademais, esta tarde, varios representantes dos pais dos alumnos deste centro escolar vanse reunir na Coruña coa xefa territorial de Educación da provincia. O BNG de Ordes presenta unha emenda aos orzamentos da Xunta de Galiza para destinar 1,5 millón de euros á mellora dos centros educativos do concello. Ademais, e seguindo no ámbito escolar, 4 alumnos do Instituto Marusa Mallo viaxarán esta fin de semana a Polonia. Todo elo gracias ao proxecto educativo Comenios que lles vai permitir coñecer outras culturas e falar inglés con alumnos de Europa. Seguimos nos institutos porque o número 1 de Ordes celebrará entre o 18 e o 23 deste mes a Semana da Ciencia. Será a súa cuarta edición na que haberá charlas e talleres como principais actividades. Ademais, este ano tamén se levará a cabo a observación astronómica dun día aberta para todos os que lle interese. No panorama político Nova Alternativa, o partido presidido por Juan Simón presenta o seu novo blog. Ademais, o Concello xa saca ao público Xuntos polo Nadal. Así se chama o programa que xestiona dende o Concello que o que se pretende que ningún dos nosos maiores pase as próximas festas de Nadal en soidade. De cara a este fin de semana, concretamente a partir do venres, a ITV de Vehículos Agrícolas visitará Ordes e Mesón do Vento. E ademais, magostos, xornadas micolóxicas e circuitos en bicicleta. Estas son as principais actividades organizadas polo Concello de cara a esta fin de semana. Dentro das comarcas, a Mancomunidade de Ordes celebrará o vindeiro día 16 de novembro o Día Mundial da Tolerancia. Proxeccións e xogos informativos serán as actividades que se desenvolvan en todos os concellos. Todos os sindicatos e asociacións agrarias avalan e secundarán os paros e as manifestacións previstas para os días 20 e 21 de novembro. E a inestabilidade atmosférica, chuvias e temperaturas que se manteñen son as tónicas dominantes de cara ao tempo nas vindeiras horas. Ordes vai ser o primeiro municipio da provincia da Coruña que asinará un convenio de colaboración co Ministerio de Medio Ambiente, Medio Rural e Marino para participar nun programa de compostaxe doméstica integral. Deste xeito, todos os veciños e veciñas que o desexen poderán ter un composteiro nas súas casas ao longo do vindeiro ano 2010. Neste programa poderán participar a maioría dos veciños do medio rural, así como aqueles que teñan unha vivenda no núcleo urbán que posea xardín ou césped. Tamén participarán nel no campos de fútbol e outras áreas verdes. Ademais, anúnciase o seguimento do programa por parte dun técnico de medio ambiente, o cal se encargará de explicarlle a todos os participantes o funcionamento do composteiro e tamén do control do programa. Os veciños e veciñas que decidan participar nesta iniciativa van recibir un manual para elaborar compost a partir dos residuos orgánicos que producen nos seus domicilios a diario. Este manual recolle tamén un apartado de resolucións dos problemas máis comuns. O anterior proxecto piloto de compostaxe doméstica que realizou o Concello de Ordes en colaboración con Sogama e Adega permitiu unha reducción da presencia de materia orgánica nos contenedores xenéricos dun 63%. Das enquisas realizadas daquela, deduciuse que o tempo semanal adicado a elaborar compost oscila entre media e 1 hora soamente. Escoitamos o concelleiro de Medio Ambiente, Xesús Pedreira. Creemos que é moi importante, xa que con eso vamos a reducir unha cantidad moi, sobre todo en toneladas, do que os restos de poda e os restos orgánicos, que con isto non van a ir hacia o vertedoiro de Sogama, senón que ao contrario, e sobre todo tamén vamos a implantar tanto nos campos de fútbol
como nos colexios que o queiran, en todas aquelas actividades que, bueno, que poidan ser, que lle parezcan a estas persoas que por a súa actividade que están tendo, pois que lle é importante ter un composteiro. O Concelleiro de Medio Ambiente informou sobre esta nova iniciativa levada a cabo pola súa Concellería nas mañanciñas de Radio Ordes, programa conducido por Juan Abeijón. Pasamos a outro asunto porque máis de 700 cartas asinadas por membros da AMPA do Colexio Castelao entregáronse onte no rexistro da Xunta de Galicia. Nelas demandouse un estudio sobre as necesidades educativas para o centro, xa que conta con alumnos de 10 nacionalidades diferentes. Tamén se solicitan nos escritos os arranxos dos baños da planta superior e a supresión de todas as barreiras arquitectónicas que están presentes no centro. Neste sentido, Paz Robado, directora do colexio, informou que o pasado luns técnicos da Xunta analizaron xa a situación do centro. Pola súa banda, a xefa territorial de Educación de A Coruña, María Teresa Villaverde, confirmoulle que en breve disporán dun elevador ou salvaescaleiras. Onte mesmo, os técnicos tomaban as medidas precisas para comenzar coas obras. Por outra banda, según informaron dende a AMPA do Colexio Castelao esta mañán aquí, en Radio Ordes, para esta tarde está previsto un encontro ca xefa territorial de Educación. Xuntanza que vai a ter lugar a partir das 4 da tarde na Coruña e onde os membros da Asociación de Nais e Pais de Alumnos vanlle expor todas as necesidades tanto en infraestructuras como educativas. Noutra orden de cousas, o conselleiro de Educación, Xesús Vázquez, explicou con respecto ás críticas dos socialistas ordenses tras a súa visita ao Colexio de Castro que el foi invitado pola AMPA. Asegura deste xeito o conselleiro que non lle correspondía a el extender a invitación a ninguén que, inda que formase parte do grupo de goberno. E continuamos no eido escolar porque o BNG de Ordes anunciou que presentará unha emenda ao proxecto de orzamento da Xunta de Galicia de cara ao 2010 na que se propón incluir unha partida de 1,5 millón de euros para resolver os problemas dos centros educativos do noso concello. A eliminación de barreiras arquitectónicas, a mellora das instalacións ou a instalación dun comedor no Colexio Castelao son as actuacións que se pretenden con estes cartos. O voceiro do BNG, Gonzalo Castro, salientou que a Xunta de Galiza debe solucionar tamén outras graves deficiencias do ensino público ordés como a insuficiente dotación de profesores de apoio, de pedagogía e de coidadores. Castro tamén criticou que o goberno da Xunta este recortando recursos como, por exemplo, a gratuidade dos libros de texto. Bueno, esta emenda é resultado dunha petición que nos fixeron desde as AMPAs de Ordes nunha reunión que tivemos con elas para analizar os problemas, non, das infraestructuras e de outras cuestións, non, como a falta de profesorado nos centros educativos de Ordes. A partida proposta iría destinada, bueno, a eliminación destas barreiras arquitectónicas e a mellora das instalacións no Colexio Castelao, ademais de, bueno, ampliar as instalacións do Colexio Campo Maior para posibilitar a instalación dun comedor neste centro, non. Tamén solicitamos, bueno, que se complete a dotación en canto a profesorado de apoio e de pedagogía terapéutica, así como de cuidadores nestes centros de ensino do noso concello.